200 millóns de euros, esa é a cantidade que a Xunta de Galicia investiu en Pontevedra na última legislatura. 200 millóns destinados a mellorar os servizos públicos e as infraestructuras da cidade. Unhas cifras postas en valor esta mañá polo presidente da Administración Autonómica nun almorzo cos pontevedreses. O Hospital de Montecelo está nos diarios oficiais, a Administración de Xustiza ten unha nova sede, a Xunta de Galicia, as asociacións, a Universidade de Pontevedra e as oficinas de emprego están nun edificio que rehabilitamos e devolvimos á cidade. A conexión de Pontevedra con Marín e coa súa contorna está executada. As sendas peonís e a mellora da seguridade viaria en outras estradas está finalizada. E, en definitiva, os maiores teñen o dobre de plazas das que tiñan. Hai unha residencia de terceira idade que está pendente exclusivamente de proxecto de licencia e temos neste momento o doble de plazas públicas en escolas públicas infantís das que tiñamos. Alberto Núñez Feijóo fixo balance dos últimos anos ao fronte da Xunta de Galicia e recordou os compromisos que aínda están sobre a mesa en relación con Pontevedra. Entre eles destaca o Gran Montecelo, o transporte público ou o saneamento da ría. Ademais, o presidente autonómico tampouco quiso pasar por alto o futuro da fábrica de Ence. A non nos gusta que Ence este na ría, supoño que a ninguén de Pontevedra lle gusta. Pero o que non debe ser é xogar con tantas familias, con tantos traballadores e con tantos propietarios que venden madeira a esa compañía. Por tanto, mentras non se acade unha solución para unha ubicación alternativa, deixemos producir e deixemos o emprego que non estamos sobrados nesta cidade. Hai 2.000 personas de forma directa e 5.000 personas entre directos e indirectos que se van a quedar sin traballo. E isto parece que, bueno, é unha cousa que se lle ocurre aos políticos cando están en campaña electoral. No. Se non o solucionamos agora, está claro que a acta de función, o único que lle falta é poñer a data exacta. E eu e os meus compañeiros decimos sempre que xogar co futuro de Ence é xogar con boa parte do futuro de Pontevedra. En materia de infraestructuras, o presidente da Xunta fixo un chamamento ao Concello de Pontevedra. Feijóo pediu ao Goberno municipal que presente un novo trazado da variante de Alba, o cal estea acordado cos veciños.